Dende Sanxenxo e para toda Galicia, Verán, Verán. Co patrocinio de Adegas Martín Códax. Denominación de Orixe Rías Baixas e Concello de Sanxenxo. A ver si nos organizamos un poco, ¿eh? Que estamos todos en el mismo arroz. Los mejillones y las gambas hemos pedido Albariño Rías Baixas. Si alguien se opone, que lo diga ahora. Todos de acuerdo menos el bogavante, que no se ha presentado. El arroz pide Albariño Rías Baixas. Pois xa estamos de volta da publicidade, continuamos neste verán verán dende Sanxenxo, abrimos o noso terceiro e derradeiro bloque deste programa realizado e producido polo canal Rías Baixas e lembramos xa antes de nada o noso Facebook. Tomen boa nota, facebook.com/programa verán verán. Imos a falar agora de gastronomía, concretamente da Festa do Mar de Poio, que neste 2019 cumpre 19 anos. Unha cita que non se quixo perder o noso compañeiro máis festeiro nesta edición deste verán verán. Falamos de David Valverde. Que tal, Silvana? 19 anos cumpren as festas do mar en Combarro, concretamente no Concello de Poio, e dende sempre o seu obxectivo foi realzar a cultura e a tradición mariñeira. Nós imos estar nesta reportaxe na mostra de degustación gastronómica cos produtos da nosa ría, como non, e tamén nos concertos da noite destas festas do mar en Poio. Atopámonos co alcalde de Poio, Luciano Sobral. Que tal, Luciano? Moi boas. Hola, boas. 19 anos que teñen estas festas do mar. Como é chegar a estes 19 anos con esta festa que congrega tanta xente? Este fin de semana aquí vai a estar, como decimos ahora, vai a estar petado. E vai a ser unha gran afluencia como ven sendo todos os anos. Pasan miles de personas, non sei. Se digo 50.000 durante os tres días de festa, pois quedaríame corto, seguramente, seguramente. La primera vez, no la conocíamos. Nos hablaron de ella en el hotel y nos mostramos interesados. Vinimos. La verdad que sorprende la calidad porque no sabía que se podía hacer en ollas tan grandes y esperaba algo más tosco, pero tan deliciosa. Sí. Usted cogió el arroz, los mejillones, ¿tiene pensado después probar el pulpo? Bueno, nos han recomendado las almejas, que no pienso irme sin probarlas. Y por supuesto me han cambiado la idea de la cerveza por albariño, con lo cual, fenómeno. De aquí salen arroz mariñeiro. Arroz mariñeiro. Arroz mariñeiro. Mexillóns. Mexillóns, perfecto. Temos por aquí. Por aí tamén temos ameixas á mariñeira. Ameixas á mariñeira. E fideos con ameixas tamén salen. Me he cogido un plato de arroz y otro de sardinas. ¿Y qué tal? Bien, y una cerveza para mi marido. ¿Qué es lo que más te gusta? Lo que tienes aquí en la mesa. El pulpo. Si tuviese cachelo ya perfecto. Te quedas con el pulpo. El pulpo, sobre todo. Bueno, ¿qué más tienes? Pero a ver, por ejemplo, los mejillones, ¿qué te Los parecen? mejillones también están bien, pero Sí, las almejas también. Sí, pero el pulpo es el plato El pulpo de estrella. es... Tú venías a por el pulpo. Yo vengo por el pulpo, yo vengo por el pulpo. Con el pulpo. Con el Me gusta pulpo. mucho el pulpo y las navajas también. Pero el pulpo... El pulpo... No, es que yo estoy enamorado del pulpo, esto es así. Vamos a probar unos calamares auténticos aquí de las rías, del lugar. Unas sardinillas, pimientos de Padrón con sal gorda, que no pueden faltar. Tiene una pinta increíble, exquisita. Puedes probarlo, en directo, ¿eh? Pero Sí, prefiero prueba no, lo que no, quieras. que yo estoy acostumbrado a comerlos. Pruébalos tú, pruébalos tú. Y esto, la croqueta de carne especial, ¿eh? Sí. Con un buen limón. Vamos a probar. Vamos a Unos probar. pican y otros no, en directo, A ¿eh? ver. Y bien. Este no pica, ¿eh? Si no tendríamos que cortar la grabación, ¿eh? Volver, recomendo a todos os habitantes do planeta que veñan aquí, ni Benidorm, ni Ibiza, ni Canarias. Creo que Combarro é perfecto. Galicia calidade, donde tienen que venir, donde se puede dormir, donde se puede comer de puta madre. Pero na festa do mar non vai ser todo boa comida, tamén hai boa música ca canción da Mostra Mariñeira e tamén cos concertos que se veñen agora. Así que acompañádenos. Galicia siempre calidades, muy, muy, muy buena la gente, muy clima muy efusivo, la verdad que muy bien, muy contento del trato siempre. 14 años visitando Galicia y la verdad que espectacular. Bueno, mi gente, aquí en Henry Mendy quiero mandar un saludo bien fuerte y bien grande a mis amigos de Verán Verán, así que ya lo saben, estamos activos y on fire. Henry Méndez, papá Calambre. E nós, Silvana, que nos imos despedindo ca música de Henry Méndez. Boa música, boa comida e moita troula por diante. Vémonos no seguinte report. E xa sabedes, salta, salta, salta. Pois agardo, David, que desfrutaras moito desas festas no Concello de Poio. Como ti ben dixeches, tiñas bo ambiente, tiñas boa música, tiñas boa gastronomía, boa comida, vamos, que máis non se pode pedir? E nós seguimos agora falando de máis asuntos, continuamos falando de gastronomía, concretamente da festa do Requeixo que se celebrou en A Capela, unha cita que non se perderon os nosos compañeiros de Televisión de Ferrol, concretamente alí estivo a nosa compañeira Lorena Rodríguez. Estamos en A Capela, en a Festa do Requeixo, una cita de gran tradición y popularidad en la comarca que viene gente de todas partes para degustar el típico producto de la zona. Una delicia que puede ser aderezada con miel o con azúcar, 100% artesanal. Una cita que comenzó en el año 1989 y que atrae a todo tipo de gente para degustar este producto típico. También se puede disfrutar de una exposición de tractores, de música de folclore y actividades para los más pequeños. Un año más, A Capela se convirtió en escenario de la cita gastronómica con más solera de la comarca. La degustación de este postre artesanal convoca a cientos de personas en As Neves, que adquieren por decenas las tarrinas del lácteo manjar. Requeixo, mira, ves? Aí. Velo. Un produto rico, rico. Rico, rico. Que además? O sabor do requeixo que é único, é moi bo. Este año se dispuso de una cifra superior a las 6.000 unidades en un envase más grande, y todo ello por un motivo especial. Bueno, teño que decir que este ano tamén estamos de 50 aniversario na Cooperativa da Capela e queremos celebralo dándolle á xente, en vez de unha tarrina de 250 gramos, unha tarrina de 270 gramos. En el 2019 se ha alcanzado la edición número 31, organizada como de costumbre por la cooperativa Campo Capela y por el propio Concello, quienes agradecieron a los presentes su visita, pese a coincidir este año en una semana repleta de festividades gastronómicas por doquier. Que yo creo que es de los años que más gente hemos tenido hasta ahora, ¿eh? La verdad es que empezamos por la mañana muy tapado y tal, dijimos, uff, a ver si no se nos echa el agua. Luego tuvimos suerte y bueno, nosotros hacemos, yo de momento una valoración muy positiva. ¿Cuántas fiestas llevamos, Natalia? Desde que estoy yo. 5, 6 y hace 3 meses que estoy. Entonces, pues sí, además llevamos 2 meses que todos los fines de semana tenemos algo. Durante la jornada no faltaron las tradicionales exposiciones de artesanía y maquinaria, con los rumba agrícola que despertaron gran interés entre los presentes. Sin atisbo de duda, las actividades propuestas hicieron las delicias de los pequeños, pero también de los grandes, quienes no pudimos evitar sentirnos ganaderos por un día. Buen ambiente, buen tiempo y buena música, todo unido por un poderoso elemento que sirve de nexo durante el último domingo de cada agosto. Este es el motivo por el que estamos hoy aquí, la joya de la corona, el producto típico de A Capela y en esta localidad justo de Las Neves. Pois aí quedamos con ese bo ambiente, ese boa música, ese bo queixo do que pudimos desfrutar. Moitísimas grazas á nosa compañeira de Televisión de Ferrol. E abrimos xa a nosa última entrevista dende esta Rosa dos Ventos no Paseo de Silgar do Concello de Sanxenxo. Imos a falar con tres belezas que xa me acompañan aquí neste Paseo de Silgar. En primeiro termo, comezamos por esa esquiniña. Temos a Silvia Rodríguez, directora de Miss Gran Galicia. Silvia, moi boa tarde. Hola, boa tarde. Tamén nos acompaña Iris Miguélez, Miss Gran Costa Galega. Iris, moi boa tarde. E tamén nos acompaña Tania Chávez, Miss Gran Galicia. Moi boa tarde, Tania. Boa tarde. Bueno, moitísimas grazas por estar connosco. Falamos de Misses, falamos de, por así decilo, a Miss Gran Costa Galega, Miss Gran Galicia, pero Silvia, cóntame un poquiño, cóntame, como está o mundo das misas na actualidade, o mundo das misas en Galicia, como marcha? Pois agora si comparamos o que é hoxe o mundo das mises co que era pois fai 20, 25 ou 30 anos, cada vez moito mellor. Ahora xa non só se fala dunha cara bonita, sino que son rapazas moi formadas, moi traballadas, que non ten nada que ver co mundo que se creía que había no tema mis. Eu pregunto, todavía rapazas, polo que vexo, sí, pero son moitas as que se animan a meterse, que creen todavía no mundo das mises, que se presentan a estes concursos. Pois sí, porque realmente despois a moitas, de feito está moita xente en Televisión Española ou en cualquier tipo de canal, que salen deste mundo. O sea, teñen as súas carreiras, pero digamos que o salto público, moitas delas salen de un certamen de Miss. Bueno, Tania, contigo vou falar agora, pero quería falar antes con Iris, porque a ela o de Miss sí que lle chegou un pouco por sorpresa, non? Cóntame un pouquiño a túa historia, que tamén me parece curiosa, non? Que acabamos de coñecer ahora mismo. Pois a miña historia foi un pouco así diferente. Eu estaba paseando polo centro comercial As Cancelas, que era onde se celebrou o casting para a elección das finalistas, e acercouse Isma xunto de min, que é outro dos organizadores do certamen, e díxome, por que non te presentas? E eu, o que menos, a última idea que se me pasaría pola cabeza era presentarme a un certamen de Miss. E eu non me vou presentar, non me vou presentar. E acaboume convencendo. E dixen, por que non? E adiante, alí foches. Adiante, sí. Porque ti a que te dedicache? Cóntame un pouquiño. Fixen loita libre, estuve becada no Centro de Deportes de Alto Rendemento de Pontevedra, fun campeona de España de loita libre e, bueno, ahora actualmente non podo practicala porque debido a unha lesión de rodilla os médicos aconselláronme que o deixara, que era mellor para min que o deixara. Vamos, un cambio total, eh, Iris? Radical. Da loita libre ao mundo da moda, non? Por Sí. así decilo. Radical, totalmente. Como te sintes agora nesta... aquí a túa casa, non? Moi contenta. Entrei pensando que iba a ser outra cousa totalmente. Funme moi contenta coas compañeiras a nivel de Galicia, unha experiencia genial e viñenme do nacional superando expectativas totalmente da imaxe que tiña sobre eso, sí. Bueno, ahora falaremos un poquiño desa imaxe, agora quero preguntarlle a Tania. Tania, Iris está metido pois noutro mundo, no deporte. Ti, dende pequeniña tiveche claro que o teu era o mundo da moda? Yo desde que tengo uso de razón siempre me gustó, sí. El mundo de... Al principio quería ser actriz. Mamá, quiero ser artista, ¿no? Como Quería Conchita ser Velasco. actriz, yo sí, siempre quise, quería ser actriz. Y después ya lo de modelo ya, siempre lo tuve claro, la verdad. E agora que chegaches, pois a eso, a ser Miss Galicia, como te sintes, non? Como foi e como lembras ti ese momento tamén, non? Moi emocionante, momento, imagino que sí, sería. Ese momento fue muy emocionante, la verdad lloré bastante. Y no sé, lo recuerdo con mucha emoción. Es que fue un momento muy bonito, no sé cómo explicarlo. Estaba Segundo muy ano que te nerviosa. presentabas, ¿no? Como me decías. El segundo año que me presentaba, sí. El Como primero foi a no. primeira experiencia? Segunda, claro, esta segunda Esta con segunda ese muy broche de ouro, diferente. ¿no? Esta segunda muy diferente, sí. Sí, esta segunda increíble. La primera no hubo suerte, pero bueno, me puse las pilas y lo conseguí. Bueno, falamos un poquiño do nivel, cóntame un poquiño, Silvia, cal é o nivel que nos atopamos non a día de hoxe? Xa me decías que están moi preparadas, pero en canto a rapazas as que se animan a ir, a asistir, como vivides, non? Como é un certame destas características? E tamén preguntarche, máis que polo nivel, polo xurado, é dicir, como o xurado valora, non? Cales son, pois, así dicilo, os elementos a seguir para saber cal é a gañadora de entre tantas belezas, non? Pois, por exemplo, está claro que sendo un certamen de beleza, polo O menos físico e, claro. Físicamente ten que chamar ser unha rapaza que obviamente que teña un pouco en concordancia co certamen que é. E despois facémoslles unhas entrevistas personales. Tamén valoramos a que se dedican ou que estudiaron. Por exemplo, Iris está estudiando enfermería, co cal a maioría de elas son rapazas moi moi formadas. Casi todas traballan, algunhas chéganos desde un nivel ao mellor, pois da igual os estudios que teñas, podes estar estudiando desde 17 anos hasta ter casi unha carreira acabada con 27 anos. Entón, podes acceder a esto desde calquer tipo de formación. Falamos agora da diferencia, cal é a diferencia entre estas dúas características de Mises? Tiveron a oportunidade as dúas por igual, coas mesmas, por así decilo, cos mesmos puntos de partida para ir ao certamen a nivel nacional. Cal é a distinción que hai? Pois nós, como Galicia, temos que levar unha gañadora con nombre de Galicia, Miss Gran Galicia. Déronnos a oportunidade tamén de levar unha segunda candidata. Entón, claro, non vas a levar un nombre dunha provincia, tes que levar algo que teña que referencia a Galicia. Entón, Miss Gran Costa Gallega. Bueno, e alí fostes a Cantabria, este certamen a nivel nacional. Contádeme como vos sentistes, non? Que como se vive, non ese día a día ou esos días? Tania. Como viviches ti? Como lembras, non, esa experiencia? Sí. La verdad, con muchos nervios. Trabajamos mucho, los que lo pasamos tan bien. Fue una experiencia súper bonita. Conocí a chicas increíbles. La organización muy buena, muy profesionales. Yo lo recuerdo todo, la verdad, perfecto. Iris, pola túa banda, como viviches, non, esos días en Cantabria? Días moi duros, dormindo <laughs> 3 horas diarias, moi pouco, cos pés machacadísimos, pero estabas contenta, sentíaste contenta, cada día era algo novo, cada día estabas máis cerca da final do que querías conseguir. Impresionante, eu vivino genial. Como participantes nos viviron así, Silvia, ti, organizadora aquí en Galicia, imagino que tamén estarías moi presente alí nese certamen a nivel nacional. Como viviche, que che pareceu tamén, non? Pois mira, por exemplo, nós notamos moito cambio desde que elas entran no noso casting, todo o proceso, incluso o fin de semana que pasan con nós na gala final, a como volven do nacional. Teñen unha mellora, vamos, é que collen unha profesionalidade en todo, en saber prepararse, no andar, porque todos os días lle marcan moita pasarela, baile. Entón, hai un cambio tremendo dende que salen do noso certamen hasta que veñen do nacional, unha evolución fabulosa. Bueno, un concurso a nivel nacional que xa me dicías gañou xustamente a que xogaba na casa, ganou Miss Cantabria, pero que quedaron en bo posto tamén elas, sobre todo Iris quedou en cuarto lugar, non? Iris quedou en cuarto lugar, sí, pasou o corte, a verdad que foi unha gran sorpresa, gran sorpresa. Iris, ti como te sentiches? Cuarto lugar, cuarta posición. Non mo creía. Agora aínda me emociono, porque de pasar a non quererte presentar a nivel de Galicia a chegar a un certamen nacional e ver que te metes no top 15, que pasas, chegas ao top 10 e despois te nombran no top 5, increíble. <laughs> Tiña a piel. Bueno, pois unha experiencia máis que gratificante e preguntarvos que tipo de portas, pois por exemplo, Tania, ti ábreche ser Miss Galicia, non? Dende o momento este concurso foi no mes de maio, se mal non me acabas de decir, en Santiago, que portas abre pois ser Miss Galicia a día de hoxe? En el mundo del modelaje te abre puertas, a mí me abrió muchas puertas, pues, en modelo de fotografía, de tiendas, de tiendas sobre todo. De tendas. Sí. Iris, pola túa banda, que portas abre, non? Pois tanto o quedar pois en segunda posición, por así decirlo, a nivel galego e en cuarta posición a nivel nacional. Pois, como decía a miña compañeira, a xente que busca unha imaxe ou así, sempre pois te ten en conta, fotógrafos, tendas, xente que sí, ese tipo. Bueno, pois quédanos un minutiño de entrevista. Silvia, eu quería preguntarche a todas aquelas mozas, mozos, que nos estén vendo nas súas casas, que estén interesados en introducirse no mundo da moda, en concursos de beleza, que mensaxe lle enviarías? Que deben facer? Pois que isto en cualquier momento pode saltar, a oportunidade está aí. Dentro dun par de meses abriremos a nova candidatura. Onde se poden informar? Dinos, Silvia, contanos. Na páxina directamente de Miss Gran Galicia. Nós temos a Miss Gran Galicia. Galicia, sí, a páxina de Instagram, e por aí respondemos a todos os mensaxes. Ou incluso poden mandarnos un email. Bueno, quedamos con mensaxe de Silvia. Tania, Iris, vos que estades xa, pois aí metidas de inmersas tamén, que mensaxe enviaríades vos a esas mozos e mozos que teñen dúbidas, que non saben se meterse, de que xeito animaríades, non? Iris, veña. Pois eu diría que sí, que sempre hai que probar, nunca nos podemos quedar con esa espiña que temos clavada aí, que temos que probar, e se sale mal, pois outra vez será, pero nunca nos quedemos cas espiñas, que eso é malo. Tania, que mensaxe enviarías ti? Veña. Yo le diría que sí, que se animen, que lo mejor que te llevas es la experiencia, la gente que conoces, es una experiencia increíble. Bueno, pois con esa mensaxe nos quedamos. Moitísimas grazas por estar conosco, que continuedes disfrutando do verán, que veñan moitos proxectos para este novo curso. E Silvia, a seguir organizando eventos destas características con moita xente e moitísimas grazas por estar conosco. Agora sí, imos a brindar e collendo a copiña, eu xa despido este verán dende esta Rosa dos Ventos no Paseo de Silgar. Sexan moi felices, quedan con o noso grupo da semana con Los Lombardi e lembren que voltamos a vindeira semana con máis e mellor. Desfruten desta época máis divertida, do bo tempo, das praias e do verán. Moitas grazas graciñas e chin chin. Dende Sanxenxo e para toda Galicia, Verán, Verán. Co patrocinio de Adegas Martín Códax. Denominación de orixe Rías Baixas e Concello de Sanxenxo. Cando escolles o noso peixe, o noso marisco, moves a nosa xente. Moves os nosos mariñeiros e as nosas mariscadoras. Moves as nosas bateas, as nosas lonxas e os nosos barcos. Moves a nosa industria, a nosa gastronomía e, sobre todo, moves a nosa economía. Cando mercas os nosos peixes e mariscos, moves Galicia. O mar que nos move. Xunta de Galicia.